Din que os templarios, os monxes soldados que protexían os peregrinos en Terra Santa, posuían saberes ocultos e coñecementos ancestrais, así como un enorme poder. Acusados de adorar ídolos pagáns, foron condenados fai máis de 7 séculos, pero aínda hoxe seguen espertando fascinación. Así pois, sumidos entre as brumas da lenda, en Galicia consérvanse lugares nos que supostamente estiveron asentados os enigmáticos personaxes. Agochados entre bellas pedras de igrexas e reliquias descoñecidas, aínda permanecen ocultos algúns dos seus segredos. Os templarios, bueno, a lenda, a súa forma de desaparecer e demais siguen facendo que ainda a día de hoxe falemos deles, pero eses pobres cabaleiros de Cristo xurden da Primeira Cruzada cun afán, sobre todo, por defenderes as peregrinacións e o traslado tanto de ida como de volta a Terra Santa. Pero rapidamente cobran importancia económica e comercial con varios elementos non tan claros ou non tan ben intencionados. Un deles, sen dúbida, o comercio ilegal de reliquias. Probablemente é unha parte das cousas que axudaron a incrementar esa lenda negra ao redor dos templarios. Ademais do comercio ilegal de reliquias, son precursores de estruturas bancarias, creando unha sorte de pagarés que permitía que un salía do castelo de Ponferrada, levando un documento que acreditaba que deixara tantos besantes de ouro no castelo de Ponferrada e chegaba a Rochelle ou a Xerusalén mismo, e cambiabanlle ese mismo pagaré que se lle estendera en Ponferrada por ese mismo besantes de ouro, evitando que tiveras que levar no camiño unhos cartos, unhas moedas, que facían de ti unha presa suculenta para os bandoleiros. Ademais, os templarios tiveron unhas intervencións políticas moi importantes en toda Europa daquel momento. Inda así, en España, naquela España, ou no que hoxe chamamos España, as súas intervencións políticas foron un pouco menores. Os templarios surden nun momento no cal Europa atravesa unha certa paz e Xerusalén e a zona de Oriente Medio, Oriente Próximo, queda conquistada polo impulso musulmán. Tenden a defender o cristianismo cara alí, pero aproveitan as posicións europeas para xestionar a política que vai levar esa expansión cara ao Oriente Medio, cara ao Oriente Próximo. España daquele momento estaba moi ocupada coa Reconquista, e en xeral as posicións templarias en España non son tan abundantes como foron na actual Francia ou en Gran Bretaña, ou noutros lugares de Europa. Inda así tiveron unha certa presencia. De feito, no terreo de Aragón incluso chegaron a ser herdeiros do testamento dun dos reis de Aragón, que provocou unha grande polémica no seu momento. No caso concreto de Galicia, os templarios chegan por unha carambola. Unha carambola que podemos atinar a explicares grazas aos problemas sucesorios do antigo reino medieval de Galicia. Pero antes, viaxemos na nosa particular máquina do tempo ao século VII. Nesa época o territorio suevo transformouse nun reino medieval de Galicia, que despois foi anexionado polo de Asturias. A partir de aquí, o reino de Asturias e máis tarde o de León dividíronse e uníronse debido a sucesivas herdanzas, sendo de Galicia parte desa división. Mentres isto sucedía, Galicia a súa vez dividiuse en dous condados, o galego e o portugalense, que máis adiante conformaría o Reino de Portugal. Moi importante dentro dese condado de Portugal é a figura de Fernando Pérez de Traba. A Casa de Traba é unha das casas nobiliarias máis importantes da historia de Galicia. Fernando Pérez de Traba, que será o segundo conde de Traba, nunha desas alianzas nese momento chega a unirse con bastante importancia os sucesores para o condado de Portugal, o que será finalmente o país de Portugal. El abandou as súas posesións ao norte do Miño. Inda que non temos probas, ningún carácter documental que podamos establecer, sen dúbida algunha, como foi a cousa, moitos historiadores creen que, cando Fernando Pérez de Traba vai cara ao sur a ocupar posicións importantes en Oporto, por exemplo, abandonando ese condado galaico, decide apoiarse na recén creada orde dos cabaleiros templarios, estamos a falar de principios do século XII, e dalles unhas terras no condado galaico, no norte, para que xestionen. Probablemente había unha intención política detrás, el quería ter alguén de que se podía fiar,
E ele era un home que, polo que sabemos, peregrinou hasta 2 veces hasta Xerusalén. Inda que non é moi sabido, houbo galegos nas cruzadas. De feito, temos varias probas documentales dese aspecto. Fernando Pérez de Traba logo dalles eses primeiros territorios e os templarios acaban se expandindo un pouco máis por Galiza. A raíz desa doación de Fernando Pérez de Traba, temos distintas que se chaman bailías ou encomendas, eses territorios que quedan a cargo dos templarios e que les xestionan, que ademais de procurarlles un ingreso económico pola labranza, polos traballos da terra e demais, tamén lles procuran unha posición de poder social e político. En Galicia non hubo moitas, a verdade é que non, pero hubo algunhas importantes. A máis importante, sen dúbida, é a que se deu en chamar a bailía de Faro ou a bailía da Mariña Coruñesa. Ao longo do río Mero atopamos numerosas evidencias daquela encomenda de Faro. A súa principal localización estaría onde hoxe atópanse as poboacións do Burgo e o Temple. Actualmente, aínda se pode apreciar a pegada da presencia templaria en Santa María do Temple, a Ponte dos Templarios na Ría do Burgo e na Igrexa de Santa María de Cambre. Este enclave era de gran trascendencia para os cabaleiros, xa que podían controlar o roteiro compostelán máis importante daquela época, o camiño marítimo inglés cara a Santiago. Esa encomenda de Faro foi importantísima para os templarios, importantísima. Probablemente a máis grande de Galicia e a que máis restos deixa desde o punto de vista histórico na nosa identidade galega. Ademais da encomenda de Faro, houve outras encomendas en Galicia de menor relevancia. Unha das máis chamativas ou das máis interesantes podería ser a que tivo en lugar en Vigo, a de Colla. Teñen tamén presencia en Ourense, especialmente nun lugar chamado Moeiro, e por último temos as encomendas de Lugo un pouco máis espalladiñas. A máis importante probablemente sería a de Neira, onde temos esa presencia templaria de novo, pero con poucos ou con menos restos. Desde logo a máis importante, onde temos máis presenza iconográfica, sobre todo na memoria histórica, sería a encomenda de Faro, a da Mariña Coruñesa. Temos un profundo legado espiritual que nos deixaron os templarios. Eu o dividín de algún xeito de dúas formas, dúas categorías. Un legado exotérico, que o temos espiritualmente nos seus símbolos e signos, e un legado espiritual interno, é dicir, os novos templarios, as noves ordes templarias, que foron moitas delas renadas case 700 anos despois, as temos en moitas partes do mundo. Son legados iniciáticos, é dicir, xa non se van protexer, nin buscar tampouco a protección dos lugares santos como Xerusalén, sino están buscando a protección do lugar santo interno, interior, o Cristo interior. De feito, algunhas ordes masónicas, algunhas loxas masónicas cristiáns, que tamén hai, precisamente recollen este legado que entronca co templo de Salomón e ao mesmo tempo tamén cunha riqueza iniciática nos seus ritos. De feito, en algunhas destas ordes cristiáns de tipo masónico, un dos niveis, dos distintos niveis que hai dende aprendiz hasta mestre e outras ordes en niveis superiores, fálase precisamente da orde do Temple, igual que hai a orde do Rosacruz, etc., dentro deste tipo de loxias masónicas. Na nosa viaxe en busca do legado templario en Galicia, a nosa primeira parada efectuámola nun cemiterio moi especial. Santa María Nova, en Noia. Este cemiterio de Santa María Nova día tradición que foi fundado polos templarios que trouxeron Terra Santa de Xerusalén para crear este camposanto. Pero o verdadeiro tesouro que hai aquí agochado son as laudas gremiais que aínda gardan moitos misterios. Esparexidas por todo o recinto, dentro e fora da pequena igrexa pódense ver decenas de lápidas cuxa antigüedade e simbolismo é en parte descoñecido. Estas lousas sepulcrais presentan sobre a súa superficie gran cantidade de símbolos que se atribúen ás marcas de canteiro de distintos gremios. Así, áncoras ou outros elementos propios do mar e a pesca considéranse que algunha vez gardaron o soño eterno de navegantes e pescadores. Tesoiras, machadas, ferramentas ou calquera outro elemento que fai referencia a oficios concretos permiten identificar os gremios dos falecidos.
Con todo, existen no cemiterio de Santa María Nova un bo número de laxas sepulcrais cuxa simboloxía non foi interpretada. Estes símbolos desconcertan aos investigadores, porque non chegan a descifrar a linguaxe oculta que agochan. Temos, ademais, algo moi importante cando un está estudando na vertente simbolóxica da Orde do Temple. Son os símbolos, que tamén hai símbolos de algún xeito exotéricos e esotéricos dunha, digamos, linguaxe, falando dunha linguaxe simbólica. E cales son os máis importantes? A primeira é a cruz do temple, é dicir, a cruz paté, tamén se chama patada, é dicir, é unha cruz realmente moi simbólica porque simboliza os 4 elementos, tamén o sangue de Cristo, tamén os 4 evangelistas. É moi importante tamén ter en conta que esta cruz foi recollida tamén por outro tipo de ordes iniciáticas de tipo masónico, esotérico, da mesma forma. Por lo tanto, temos unha vertente de tipo cristián, e dicir, é a cruz de Cristo, onde morreu, derramou o seu sangue, precisamente para o renacemento das persoas á vida espiritual. Isto é tamén este legado que nos deixou. Temos tamén o selo, ese selo moi importante que aparece en moitos, pois, tamén en templos, en ermidas, en documentos tamén. Ese selo que significa? Vese un cabalo con 2 cabaleiros en riba, simboliza tamén a pobreza. De feito, comezaron como os cabaleiros pobres de Cristo. Simboliza a pobreza, tamén a axuda mutua, tamén a dobre naturaleza que ten que vencer de algún xeito a súa parte animal. E tamén, en outro xeito tamén, o signo de hospitalario, é dicir, o signo de poder tamén, dentro da pobreza, axudar cos menos posesións que podan ter. É importante ter en conta tamén a súa túnica, que é branca, que simboliza a pureza do alma, en este xeito. Por iso, esos símbolos de tipo templario prevalecen tamén fora da propia orde. O temos en outro tipo de ordes de cabalería, por exemplo, aínda vixentes hoy en día. Non abandonamos aínda o cemiterio de Santa María, porque hai máis historias que relacionan os enigmáticos monxes soldados con este lugar sagrado. No cemiterio de Santa María Nova hai un cruceiro cuberto por un templete que ten 2 lendas que relacionan estes elementos cos cabaleiros templarios. Unha das lendas fala de que foi un cabaleiro que, tras loitar en Terra Santa, regresou a Noia e fixo construir este templete e o cruceiro para agradecer á Virxe que fora salvado a súa vida, que salvara a súa vida nas loitas que tivo en Terra Santa. Outra das lendas vincula a 2 irmáns que loitaban tamén cos cabaleiros do Temple en Terra Santa durante as cruzadas. Di a tradición que os cabaleiros perdéronse, os 2 irmáns perdéronse de vista no campo de batalla, e un deles logrou regresar a Noia. En honor a seu irmán perdido na batalla, fixo construir o cruceiro que se levantou aquí no cemiterio de Santa María Nova. Pasaron 7 anos e un barco que viña de Terra Santa trouxo ao seu irmán, que en realidade non estaba morto, senón que foi apresado polas tropas inimigas, e finalmente foi liberado. E cando regresou, construíu o templete arredor do cruceiro que tiña feito o seu irmán. Os templarios elixían moi ben os lugares onde se asentaban. Noia era un moi especial, xa que unha tradición asegura que foi a neta de Noé, chamada Noela, a que fundou esta vila mariñeira. Así se pode ver no escudo oficial, que ten un grabado coa arca e a pomba. Continuamos buscando o legado templario en terras galegas. A nosa seguinte parada é a igrexa de Santa María de Cambre, a poucos quilómetros do Temple, na Coruña. Porque no seu interior asegúrase que se conserva unha reliquia que foi traída de Xerusalén e que, segundo a tradición, foi indiscutible protagonista dun milagre bíblico. Segundo a tradición, esta pía bautismal é unha das 7 hidrias de Caná, é dicir, un dos recipientes nos que Xesús converteu a auga en viño nas bodas de Caná. Pero a pregunta é como chegou esta vasilla ata aquí, ata a igrexa de Santa María en Cambre. Hai 2 versións. A primeira versión
di que foron os cabaleiros templarios asentados no Temple, que é unha localidade moi preto de Cambre, os que trouxeron a vasilla desde Terra Santa. Non fai falla dicir que a localidade do Temple chámase así precisamente en lembranza a estes cabaleiros templarios que estiveron asentados na zona. E outra versión di que o responsable de traer a vasilla foi un nobre galego, Francisco Pérez de Traba, moi vinculado aos cabaleiros templarios, e sería el quen trouxo a vasilla desde Terra Santa ata esta igrexa. A pía está visiblemente deteriorada debido a un antigo rito que se practicaba con ela. Existía a tradición de que ao soar 9 badaladas había que raspar a pedra e o pó mesturábase con aceites e ervas para facer unha pócema que se aplicaba ás embarazadas para que tivesen un bo parto. Entre o legado dos míticos cabaleiros atopamos esta oliveira, emblema da cidade de Vigo. Tan importante é que se coñece como cidade olívica. O motivo é esta árbore que se atopa no Paseo Alfonso. No atrio da Colexiata de Santa María en Vigo había unha gran oliveira que fora plantada polos templarios cando mandaban nesa freguesía. O caso é que esa oliveira derribouse cando se construíu a nova igrexa. Antes de que iso sucedera, o administrador de aduanas, Manuel Anxo Pereira, colleu unha ramiña e plantouna no seu horto, fronte á Porta do Sol, en Vigo. O caso é que ali creceu esa oliveira, pero a expansión da cidade de Vigo foi cercando esa oliveira. Así que, finalmente, os fillos, os descendentes de Pereira, o que fixeron foi trasplantar esa oliveira no seu actual emplazamento, no Paseo de Alfonso XII. 200 anos despois de que 9 cabaleiros franceses, capitaneados por Hugo de Payens, fundasen a Orde dos Pobres Cabaleiros de Cristo do Templo de Xerusalén, os templarios, tras a estrategia orquestrada polo rei Felipe o Fermoso de Francia e o monicreque papa Clemente V, púxose fin á súa existencia. As acusacións de blasfemia e sodomía vertidas contra eles por un misterioso personaxe chamado Esquino Floriano, resentido tras ser expulsado da orde, foron o argumento que esperaban pontífice e monarca para acabar cunha orde que lles molestaba demasiado. Felipe IV, según parece, acadou unhas débedas tan grandes e temía tanto o poder geopolítico dos templarios, forzando moito a situación, apretándolle as clavixas ao papado, Felipe IV obriga a Clemente V a que empece unha persecución contra os templarios. E o que fai máis forza é precisamente Felipe IV. Clemente V convocou, en outubro de 1311, un concilio na cidade francesa de Vienne para decidir o futuro dos templarios. Tras as sesións, non puido probarse que a cúpula da orde practicase doutrinas heréticas, sodomía nos seus ritos ou que cuspise na cruz. Pero o pontífice, presionado por Felipe IV o seu exército, tomou unha decisión maquiavélica. Disolveu a orde do Temple, pero non a condenou. O monarca, non conforme con esta decisión, xulgou e condenou pola súa conta en 1314 ao gran maestre e ao resto da cúpula do Temple, que foron queimados na fogueira. No caso español, que a presencia non ten tanto peso é que os reis non tiñan esa relación tan ben levada co papado e moito menos con Francia, a cousa tomouse con calma. De feito, tardáronse bastantes anos en que en todos os territorios españoles se acabaran expulsando eses templarios. No caso galego non é unha excepción. Naquel momento, Galicia pertence ao reino de Castela e León, unido desde Fernando III o Santo. Estamos a falares de primeiro cuarto do século XIV, e tampouco hai moita prisa por parte de Castela de botar os templarios porque levábanse ben, traballaban xuntos. Nese escenario en que a coroa de Castela e León decide obedecer esa orde papal
expulsar os templarios e anular a orden para que sean as súas posicións repartidas entre outras ordes e demais, se decomise as súas reservas económicas. Temos constancia de que a última bailía, a última encomenda que sigue en pé e que sigue funcionando é precisamente a do Burgo Coruñés, que é a encomenda máis importante que chegan a ter os templarios. Cando empeza esa persecución dos templarios, os últimos 33 homes, non todos serían cabaleiros templarios, podían ser sarxentos, míxeros ou outras cousas, quedan ali negándose a abandoala e teñen que ser finalmente capturados por sallóns da Coroa de Castela, que, bueno, levarán ante a xusticia nun proceso que nunca chegou a ser claro. Parece ser que algúns tamén escaparon e outros deixaron nos liberdade. Nesa primeira mitade do século XIV, todos esos territorios, propiedades, tesouros, quizá dos templarios, acabaron en manos que non eran templarias. Sen dúbida, o único que nos queda deles é o recordo que podemos ver plasmado en nome de calles, en nome de rúas, en nome de algúns templos e no imaginario popular. Pero quizáis a próxima vez que entre en Coruña e pase pola Rúa do Temple, acórdese do que estamos falando hoxe. Nesta illa existía un mosteiro da orde. Cando comenzou a súa persecución, conta unha lenda que nunha noite foron pasados a coitelo 35.000 templarios. O último chamábase Guillermo da Torre, que se identificou ante os seus verdugos como o último templario. Quizáis, escondido entre as pedras de algunha igrexa, entre os símbolos dunha lápida ou no gravado de algún obxeto sacro, atópese a pista que leve o legado secreto daqueles enigmáticos cabaleiros.